A costa galega é fonte inesgotable de recursos e tamén de datos. Dende hai anos, o Observatorio Costeiro de Galicia ten despregada unha gran rede de puntos de recollida de información. Del forman parte o Intecmar, Meteogalicia e o Cetmar. O seu traballo basease na oceanografía operacional. Consiste en observar o medio mariño de forma rutineira, facer prediccións e con estas prediccións e estas observacións crear servicios que podan dar resposta aos intereses do público en xeral e tamén dos distintos sectores. As tres institucións van da man na observación e predición. Para iso empregan plataformas oceanográficas como esta de Cortegada, na Ría da Arousa. Están espalladas por toda a costa de Galicia. Onde recollemos, por exemplo, variables como salinidade, temperatura, etc. en 43 puntos da costa de Galicia. Logo temos, grazas a Meteogalicia, a rede de estacións meteorolóxicas costeiras, que son todas as estacións meteorolóxicas que están cerca da costa e que nos dan variables como que o vento e a temperatura, que son moi importantes para saber como está o noso mar e a nosa costa. Estas plataformas están situadas en puntos cunha profundidade de máis de 5 metros con grandes oscilacións en función da marea, aportando datos a distintos niveis na procura de información de utilidade para o sector marisqueiro e onde aparece o proxecto Redecos da iniciativa Redemar, con medidores instalados en postes da zona intermareal. Son estacións que están recollendo en continuo salinidade e temperatura nos propios bancos marisqueiros. Agora mesmo temos xa postas 4 estacións, unha en Carril, outra en Miño, outra no Anllóns, en Cedeira, pero no futuro van seguir poñendo varias, xa están previstas as próximas 3 localizacións e isto ampliarase no futuro. Ademais de información para sectores productivos como marisqueiro ou pesqueiro, os datos que se recollen tanto a través de Redecos como nestas plataformas oceanográficas serven para facer predicións, por exemplo, de correntes, que son vitais ante posibles episodios contaminantes. Neses datos sostense o Cangal, o Plan de Contaminación Mariña Accidental de Galicia. En cuanto a los datos que recibimos del Observatorio Costero y que empleamos en este plan, están todas las predicciones de deriva de un posible vertido. Siempre que nos avisan que hay un vertido, lo que solemos hacer es lanzar el servicio de predicción desde Intecmar para que nos ayude a saber en las siguientes horas cómo se va a comportar el vertido y hacia dónde va a ir para ayudar a las labores de respuesta. Además, solemos lanzar unas boyas de derivas, unas boyas derivantes que las lanzamos sobre el vertido y que nos dan la posición de ese vertido a lo largo del tiempo y nos dicen dónde están tanto de día como de noche y nos ayudan así a verificar que las simulaciones también que estamos teniendo, las simulaciones y las predicciones son acertadas. Unha información, polo tanto, que debe ser o máis rigorosa e fiable posible. Para que non haxa alteracións, unha parte fundamental é o mantemento dos instrumentos que se instalan nas plataformas e boias. Encargámonos ao mantemento dos sensores, de que todos os aparatos funcionen, de que os datos cheguen correctamente aos seus servidores nas digitais para poder mostrar os datos en tempo real nas páxinas web e poder procesalos posteriormente. Un mantemento que aquí nas rías galegas é moito máis laborioso que noutras partes do mundo. A alta actividade biolóxica da nosa costa obriga a converter en mensuais tarefas de limpeza que noutras partes, incluso da costa española, poden facerse tan só 2 veces ao ano.